O Cerco Galego solicita o adianto da apertura da pesqueira da sardiña para o 1 de marzo. Desde o sector consideran moi importante adoptar esta medida para garantir a actividade da frota de pequeno porte. Algunhas das confrarías do Cerco Galego veñen de adoptar por unanimidade a solicitude do adianto da apertura da pesqueira de sardiña ibérica a partir do 1 de marzo de 2022, previamente ao inicio da pesca dirixida á sardiña. Durante os meses de febreiro e marzo de cada ano, gran parte da frota do Cerco de Galicia soe desplazarse a Cantabria e ao País Vasco para a captura de especies peláxicas como a anchoa. Iso no caso das de maior arqueo. No caso das de menor porte soen quedarse pola zona. O vicepresidente de Cerqueiros Galegos considera de vital importancia adiantar a apertura a sardiña para poder pescar. Debido a que non hai aquí traballar no mar, hai pouco peixe, poucas outras especies. Os barcos grandes todos marchan para a costera da anchoa, da rincha ou verdel, e máis o xurelo, alá arriba, e aquí non hai peixes. Aquí xa non quedaron xurelos cando foi xa o último de ano, hubo que amarrar a flota debido a que non había xurelos, e agora seguimos na mesma, empezou a flota ao mar e pasa o mismo. Isto suporía un gran apoio para a frota de pequeno porte que queda faenando en augas autonómicas de Galicia, onde apenas consegue un beneficio económico. Cerqueiros galegos non entenden que o tope de captura sexa para todos o mesmo. Hai un 60 ou un 70% de flota que non vai arriba, porque os barcos non son grandes, non teñen comodidades, non teñen servicios, non poden desplazarse a ningún lado. E aquí, pois, oye, é unha forma de subsistir, o recurso está recuperado, moi ben recuperado, e o que non vemos ben é que se queira poñer 1000 kilos de peixe, por culpa de abrir 1000 kilos de peixe, para un barco grande de 8 ou 9 homes que quedan aquí, como para un racú con 3 ou 4 homes, ou unha piobardeira que levan 3 ou 4 homes. Eso non pode ser, eso xa non lle acaba a nadie na cabeza. Como van a pedir o mismo para todos? O mismo para todos xa non hai ninguna pesquería. O barco grande sube para arriba, un colle 8.000 kilos de anchoa e os outros de X toneladas collen 6. Unhas das principais incógnitas é como está o recurso e as súas condicións, xa que son meses pouco comuns para a sardiña. Desde o sector aseguran que é de boa calidade e hai suficiente. A calidade da sardiña é boa porque, mira, non ten a grasa que ten que ter cando ven San Juan e cando ven o verán, non ten a mesma, pero a calidade é boa. Tamén a están pescando no País Vasco, ahora mismo están pescando cantidade de toneladas no País Vasco, estáse botando en terra, estáse defendendo ben, a un 80, a un 70, a un 50, a 90 céntimos. Aquí tamén é o que se vende, máis ou menos a €1, a 90 céntimos, a €1 e pico, todo depende, todo vai depender do tamaño do peixe, sempre do tamaño do peixe. Non se vai esquilmar, non se vai esquilmar nada, porque a cuota é pequena, e queda casi a mitad da flota aquí, pescando. Non se vai a pescar todos os días, uns días por mal tempo, outros días pois por unha avería, outros días, o sea que non, os recursos non se vai a esquilmar, por eso non hai problema. A día de hoxe, as confrarías do Cerco da provincia de Pontevedra adoptaron por unanimidade esta medida. Agora faltará poñerse de acordo co resto de Galicia. Bueno, aquí os de Pontevedra están todos de acordo, que non sei aquí os da parte da Coruña, pero nos de Pontevedra están os da Cerga, están os barcos da Cerga, casi todos son, máis os outros que non son. Aquí tamén os que andamos por libre, por independiente. Aí arriba na Coruña, pois os que non suben arriba tamén a queren. O sea que unha parte importante quere. Que se leva a cabo ou non esta resolución depende da administración, que é como... Ir adiante xa veremos. Eso todo depende da administración. Eso todo depende dela. Deber debía de ir adiante. Porque a flota ten que subsistir. Hai moito que pagar.
hai que pagar unha seguridade social, hai que pagar o gasoi cada vez está máis caro, está máis complicado. A seguridade social tamén subeu un pouquiño, algo ten que subir, que as jubilacións son moi cortas e tamén tendremos que cobrar. Os que teñen que cobrar cando chegue o tempo terán que cobrar un pouquiño máis, non? O sea que debíase de deixar ir. Hai que preguntarlle ao outro grupo, que é o que opina. Os de aquí, os de Portosín, os barcos pequenos que están en ese grupo, din que hai que abrir. En caso de que esta medida non se adopte, desde o sector auguran un futuro moi oscuro para a frota, tendo que amarrar en moitos casos. Se non se abre, pois os barcos igual teñen que amarrar por culpa de non estar gastando gasoi. E se cadra teñen que ir ao paro, de novo. Os barcos van ao mar e non encontran peixes, non están traendo nada. Os que empezaron ao mar este mes. O sea que non ao mar non se pode ir a levar a pasear o barco. Deste xeito, o adianto da apertura da pesqueira de sardiña ibérica sería a partir do 1 de marzo de 2022 e asignando un tope de capturas e desembarque de 1000 kilos por buque e xornada de pesca, tanto para o cerco como para as artes altamente selectivas de racú e piobardeira.